Bo día, somos Magno Brás e vamos a interpretar o Vals Peruano. Está composto por Enrique Crespo, trombonista uruguayo, afincado en Alemania e membro fundador de Jambran Brass. Esta é unha peza que constitúe unha obra maior chamada Suite Americana e formada por 5 danzas do continente americano. Espero que vos guste moito. Grazas.